Inspírate. As frases inspiradoras son unha boa ferramenta de intelixencia emocional. Ofrécennos ese apoio optimista. Funcionan como unha música, como un impulso para dirixir os nosos pensamentos na dirección correcta e tomar acción. Nos últimos anos investigouse moito sobre os pensamentos positivos e concluíuse que ter unha mentalidade positiva axúdanos a entender os nosos erros como aprendizaxe e superar obstáculos. Ao manter unha actitude aberta podemos desenvolver novas habilidades que nos permiten solucionar os nosos problemas. Pola contra, os pensamentos negativos bloquean a nosa mente porque nos enfocamos só na ameaza e non nas posibilidades. A proposta de hoxe: busca frases e imaxes que te inspiren e pon post-its e recortes ao teu arredor, na neveira, no teu ordenador, na mesa de noite ou no espello de baño. O mellor é que cada un busque as súas frases, aquelas que se adapten ao seu momento concreto. Podedes buscar inspiración en libros, letras de cancións, frases de persoeiros célebres. Cos máis cativos trátase de buscar esas fotos ou recortes de revista que lles gusten e lles fagan sentir emocións positivas. Un lugar que lles guste moito, unha experiencia que viviron ou que queren probar. Apetécevos encher as redes sociais con frases e imaxes inspiradoras?